Hai 8 meses que o estudo de Enxeñería e Petrum Adega Santiago Roma e a asesoría enolóxica de Cayetano Otero comezaron a traballar nun novo proxecto. A idea era mesturar a cultura antiga coas teorías biodinámicas, dúas cousas de entrada totalmente diferentes, pero que xa teñen o seu resultado. A primeira, barrica de pedra. A concepción da barrica parte da unión de varias cousas, non? Por unha está a cultura antiga, por exemplo, os romanos que xa utilizaban a pedra, despois os lagares, concretamente en Galicia, para a fabricación do viño, xa se utilizaba a pedra. Posteriormente unímolo con teorías biodinámicas. A idea de conseguir un viño elaborado de xeito máis tradicional foi o detonante de todo este proxecto. Coa pedra conséguese un viño máis mineral. Tampouco é un capricho a forma ovoide deste novo depósito, que permite que se xeren correntes internas, nin a escolla de granito galego para fabricala, que conta co tamaño exacto de poro. A barrica de pedra, neste caso, o que nos vai aportar é mineralidade, e aparte unha microoxigenación do viño na parte interna, porque mediante a pared buscouse un tipo de pedra con un tamaño de poro adecuado para que eso lle aportara ao viño ese volumen e aporte da manoproteína que ten a lía. Este tipo de depósito, que é de forma oval, axúdanos coa enerxía biodinámica a que haxa esas correntes de convección internas para que mediante esa axitación se consiga ese aporte de volumen en boca e redondez. A barrica piloto que xa ten nas súas instalacións a Adega Santiago Roma ten capacidade para 450 litros e nela descansa parte da colleita deste ano. Polo de momento as primeiras probas están a ser satisfactorias. O viño adquire un carácter mineral, porque o poro da pedra dalle ese carácter mineral, e máis ese volumen por a microoxigenación que adquire o viño estando turbio, porque isto está pensado para que os viños en crianzas sobre lías poidan adquirir esos beneficios. Calquera tipo de depósito en inox, por exemplo, non nos aportaría a microoxigenación, entonces non nos daría ese tipo de viños diferentes. Nuns meses poderemos catar o resultado deste proxecto de I+D+I. Aínda non hai data para a súa saída ao mercado, pero si sabemos que o fará baixo a marca Santiago Roma e que polo de momento promete.